máis de lembranza a figura literaria e cultural de Valentín Paz Andrade, o autor homenaxeado polo Día das Letras Galegas. O Día das Letras Galegas é un día de exaltación da lingua de Galicia a través da súa manifestación literaria e cultural. Comezou a celebrarse por iniciativa da Real Academia Galega o 17 de maio de 1963, coincidindo co centenario da primeira edición de Cantares Galegos de Rosalía de Castro. A data mereceu a condición inmediata de símbolo de literatura e da lingua do noso país. Desde entón, o Día das Letras Galegas se converte na gran festa cultural de Galicia. A festividade ten un alcance e unha significación extraordinaria e foi moi ben acollida non só a nivel literario, senón tamén nos ambientes populares. Dende aquela, dedícaselle o día de cada ano a unha figura significativa da literatura galega. Cada 17 de maio, os galegos compartimos e conmemoramos este día con unha fermosa festa da lingua de Galicia a través da súa manifestación literaria. A vitalidade e a enerxía das nosas letras, da nosa cultura, está representada na figura do autor homenaxeado neste 2012. Valentín Paz Andrade personifica unha aposta por Galicia. Valentín pensou o mundo dende Galicia e sempre tivo a Galicia como parece. Neste homenaxe reconhecemos as grandes contribucións non só no campo da economía, sobre todo da festa, senón tamén no periodismo e na literatura, con sentidos exemplos mensaxes na literatura. A obra de Valentín Paz Andrade é ampla en extensión, poesía, narrativa, ensaios e multitude de colaboracións en numerosos medios de comunicación. Unhas das súas facetas máis destacadas eran a de poeta e da xornalista. Valentín Paz Andrade foi autor dunha extensísima obra poética que permaneceu inédita ata hoxe, pero que verá a luz con motivo da homenaxe que se lle atribute este ano nunha edición da súa obra poética completa. E, polo tanto, a ocasión non só de descubrir esta figura sendeira das nosas letras, senón de recuperar para a cultura de noso unha voz única que permaneceu muda en boa medida durante décadas. Outra vez máis, volve a nosa escola o acordeón, onde ten unha importante presencia nas nosas celebracións. A cal agradecemos moito, nesta ocasión para ofreceros música tradicional. Despois da apertura destas actividades, coa lembranza de Valentín Paz Andrade, escoitamos a Antía Corderí de 5º A que nos ofrece Lela.
nunha lembranza da música popular, procurando achegar personalidade propia, nese novo concepto cada vez máis arraigado, que é o da música tradicional galega, con interpretación doce e alegre da flauta. Toda esta composición que coñece todo o mundo. O alumnado de quinto, a flauta interpreta ao son do ar.